como vamos? A ver, que estábamos a facer todo o mundo por aí, xa estades todos por aquí, claro, deixando coller a miña manzanilla. Moi boa tarde, a ver, que me anda por aquí? Vamos a mirar que me anda por aquí. Tengo que coller as gafas, porque non sei por que pensei que hoxe podía lervos sin gafas. A ver, podo ler sin gafas, pero nublasime un pouco, non vexo tan ben como eu penso. A primeira en chegar, Monse Otero. Mirade unha cousa, Monse acábame de mandar un mensaje por Instagram para que vos diga, o sea, que me acorde de dicirvos, e quero vos lo dicir, que ela ten nódulos de kéfir para regalar. É de Vigo e alrededores. E non lle importa nada si se ten que desplazar un pouquiño, home, non fajades ir á Coruña, pero si son desde Vigo ou alrededores, poñedevos en contacto con Monse, que quere, o sea, regalarvos nódulos de kéfir. Monse primeira, moi boa tarde, Nusca e comunidade na Serra do Jaliñeiro, fixo un fin de fantástico, un bico para os afillados. Mira, estuve en Vigo xa mañán, bueno, onte tamén, pero estuve en Vigo xa mañán. Fixo un día, pero fantástico, maravilloso. Agora sei que estaba nublado xa, pero fixo un día fantástico, bonitísimo, quentaba o sol, facía calor desde primeira hora da mañán, xa facía caloriño, estábase super ben. Fun de paseanta. Fun a pasear a Vigo, encontreime con unha exposición de camelias moi chula, pero, bueno, a min as camelias non é unha das flores miñas preferidas, gústame, pero tampouco non é que tolee por elas, pero, que tal, eso. Ai, Dios, que xa non son capaz de ver. Un bico para os afillados. Temos, como sabedes, outro afillado xa máis, aquí, de 4 anos, e non me vai a acordar como se chama. Felipe, de 4 anos, é o noso afillado tamén a partir da hora. E onte fundaron unha charla a Pontevedra, con Barro, o apoio, mimase, non sei se apoio era de Conbarro era o ayuntamento ou todo pertence a Pontevedra, bueno, que fundaron unha charla, Dios, que foi maravilloso, porque xuntáronse casi 80 personas, ou máis de 80, porque 72 sillas habías, eu houve que coller sillas, así que moi ben, moitísima xente, e ven un dos rapaces, outro afillado máis, con 12 anos, que este sí que non me acordo como se chama, aínda que seguro que me o dixo, que xa me ten mandado fotos traballando na horta, plantando as patatas, canajoña, todo chulo, ca súa funda azul. Onte, cando me falou, un tío así, super campechano, pequeniño, delgadiño, pero super campechano, así, falando comigo e tal, así que, si está por aquí, tamén lle mando outro bico. Moi boa tarde, comunidade e afillados, tamén nos di Xeli. Xeli, os estuve na túa terra, a próxima vez que vai a aviso che baixares a tomar un café. Nieves Álvarez tamén desde Vigo, tamén hoxe estuve en Vigo, pero non me daba a vida para quedar con ninguén, pero outro día quedo con vos para tomar un café, a próxima vez que vaya a Vigo, que non hei de tardar, quedamos para tomar un café. Tendesme que buscar un sitio bo, porque vou a confesar unha cousa, Vigo en hostelería, Dios, que traballo me costa encontrar un local donde non é que eu sea unha caprichosa, pero se pido un café con latosa, teño-mo posto con, o sea, un café con leite, sin latosa, teño-mo posto sin preguntarme de soja. Me gusta nada, o sea, non podes poñerlle a unha persona unha cousa que non te pide. Se yo pido, pero quente, dígolle, pero mira, moi quente, porque xa tú, poñemo templado igual. Non saben cantar o leite aí, en Vigo ou que?
Bueno, eso, que buscades vosso local, non hai problema. Moi boa tarde, dísnos Carlos, feliz días, mulleres en todo alrededor do mundo. Non é que sea un día que haba que felicitar, porque realmente non é un día de felicitación como tal ás mulleres, aínda que se lle empezou a dar ese matiz, non sei por que moi ben, a mí non me gusta moito, o que é un día para conmemorar. O que se conmemora é a igualdad laboral, salarial entre as mulleres, e conmemórase precisamente porque hoxe fai uns anos, moitos anos, non me acordo cantos, hubo un accidente evitable laboral no que morreron moitas mulleres e por iso se conmemora hoxe, non se celebra, conmemórase. Boas, Nusca, estive limpando nalgún bancal que tiña a monte. Perfecto, porque como levamos un inverno tan chuvioso, aquí hoxe xa nos metemos en funduras, na máis empezar, Espera. Nalgún bancal que tiña a monte, deime conta que o teño cheo de borraja, iso non é malo, que usos lle podo dar e onde poñela na horta. Jesús, a borraja é maravillosa na horta. A min, a ver, sabemos que no sur de España cómese, a borraja cómese. Cómena, o sea, comen o que son as ramas, non as follas, pero comen as ramas, quitanlle os peliños e tal, e férvena, e cómena, pois, con unha salsiña ou salteada ou así. Eu non a como. Bueno, dádeme tempo. Estou pensando que porque non hai de comer. Pasa que non tuve tempo a comela, pero sí que a teño na horta desde fai anos. Maravillosa, bonitísima. Eu teñoa como unha planta trampa, como unha planta para saber cando empeza a haber o pulgón na miña horta, porque é unha trampa como moi atraente de pulgón. E tamén, como ten moitísima flor e ten a flor continuamente, é que bota casi todo o ano ca flor, agora na primavera ponse esplendorosa de maravilla, e axuda a moitos polinizadores, sobre todo invernantes, a pasar o inverno, porque as súas flores teñen polen, néctar, e axudan a insectos polinívoros ou nectarívoros a pasar o inverno. É importante ter flores no inverno. E a borraja, eu uso para iso. Non a poñas no bancal onde vas a plantar, por exemplo, lechugas, porque a borraja tende a nacer ela sola, como ben podes comprobar, donde estuvo plantada o ano pasado, porque bota moitísimas sementes chiquitinas, moi chiquitinas, e cando empeza a vir o calor, crúñase todo de flores, non te asustes, de flores, de pequenas plantas, non te asustes. Deixas medrar hasta que teñan este tamaño, porque cando son moi pequeniñas, querelas apañar, e non eres capaz, porque non che salen todas. Entón, claro, ao mellor podes te frustrar, esperas a que sean así, e xa quítalas, e ademais quítalas unha raíz así, unha sola raíz teñen, e quítalas e tiras con elas ou a composteiro ou así, e xa está, acabouse o problema. No sitio onde vas a plantar a comida non, porque é unha planta cunha envergadura importante, estou vos dicindo que eu algunhas plantas de borraja podenme medir ben 60 ou 70 centímetros, pero cunha envergadura de pois non sei, 60 tamén ou 70 de ancho, porque empeza a botar como fillos e flores, ponse fermosísima, o sea, no sitio da comida non está ben. No sitio da comida hai que plantar flores que non ocupen lugar, tajetes ou así. E a borraja leva ou para esquinas da horta, ou todo arredor da horta, ou donde haba frutales para detectar máis rápido o pulgón, vai chegar antes a borraja que aos frutales. Podeslle cortar incluso as partes donde se instale o pulgón, podelo quitar para ilo controlando. E outra cousa é que podela usar como planta de alimento para insectos que comen pulgóns precisamente, non? Porque ás veces a xente, pois, esperade un momento, que me está escribindo unha das que sempre estamos aquí,
e dime que me están esperando. Mar, estamos en directo, estamos esperando por ti. O sea, entra xa, porque estamos che esperando, levamos 10 minutos de directo xa. Quero dicir que ao mellor pode ser que sone como contradictorio, non? Unha planta que atrae o pulgón non a quero na horta, pero é que precisamente esas plantas que atraen o pulgón, como a capuchino ou a borraja, que son fabulosas, e aparte son as dúas comestibles, téndelas ali, o pulgón vai ir ali, e os insectos que se alimentan de pulgón saben que van a ter comida sempre porque teñen as plantas. E así, pois, eso, é unha maneira de ter insectos que van a comer o pulgón. Nunha planta que non che importa que estean. E telos controlados, Boas, Nusca, tanto que choveu, pensas que nos vai a retrasar todo o plantío de primavera? Eu tamén teño bancales, non o digo por acumulación de agua, pero por humedade ou algo diso. É unha pregunta boísima, María. E mira, non nos vai a atrasar no que é o plantío. O que nos atrasou foi traballos que hai que facer antes de plantar. O sea, eu me imagino que vos tamén, pero eu hasta a semana pasada tiña os frutales sin podar, a viña sin podar, os bancales sin limpar, sin airear, sin fertilizar, as composteiras sin vaciar para botarlle ao bancal, as vermicomposteiras sin quitarlle humus para botarlle. Atrasaste nos traballos porque estuvo chovendo moito, pero agora o que tes é que como que, claro, tamén me pasa a min, unha semana intensiva de traballo intenso na horta para preparar os bancales, pero realmente o plantío, a ver, eu planto en unha cesta, planto 80 dúcias de plantas. Que traballo costa plantar as plantas unha vez que tes preparado o terreno? O traballo é o previo. Que problema vamos a ter este ano que auguro eu así que a miña bola invisible de bruja habería? Pois vouvolo contar. Este ano, como choveu tanto, hai moita humedade acumulada en todos os lados. Formáronse regatos e regueiros de agua donde non os había. Encheronse regatos que había pequenos e fixéronse casi ríos de tanta agua que se xuntou. Entón, temos moita agua acumulada en todos os lados. O que eu auguro para as nosas hortas é que tan pronto como empece a vir o caloriño, a humedade vámola a ter aí, así que vamos a ter moitos hongos. Este ano é un ano de moitos hongos, así que idevos armando de paciencia, idevos facendo con cola de cabalo, con ortigas para facer purins, preparados varios, se non tendes bicarbonato potásico, empezade a buscalo e tal, porque este ano vai nos a facer moita falta, porque vai haber moitos hongos. Xa vos aviso, porque depois non me botedes a man á cabeza dicindo este ano os hongos acaboume con... Xa sabedes que os vai a haber muchos hongos tamén. E delle dando ao like. A ver, non houve ninguén que dixera o de darlle ao like, porque 108 personas, 40 me gustas. É imposible. Se estás aquí é porque vos gusta o directo. Dadelle ao like, porfa. Buscade o dediño e dadelle ao dediño. Ola, Nusca desde Castro de Ares. Desde Castro de Ares. Non sei onde é Castro de Ares. Cando se abonan os frutales? Os frutales non se deberían de abonar, deberíanse de fertilizar no seu tempo. Cando é o tempo? Agora que están empezando a despertar algúns dos árboles frutales, que xa están con flor, debemos de evitar, sobre todo, o nitrógeno. Eso de, teño aquí un saco de 15-15 que cumprín para o millo, e sobroume, vou botar ao frutal. Non se pode botar. Se o frutal está botando flores, hai que botar calcio, fósforo, potasio, pero non nitrógeno. Non se pode abonar con merda de cabalo, nin con merda de jaliña, nin con ningún tipo de cacas. Ninguna. Non se fai. O que se fai é fertilizar reforzando a presencia de fósforo, magnesio,
calcio, agora que están despertando que a flor. O que non vale de nada, por exemplo, agora botarlle abono ou fertilizante a masanseiros e perales, porque ainda están dormindo, ou polo menos na miña zona. E canto máis ao interior de Galicia, pois máis ao meu favor, están dormindo aínda de todo. Entón, aínda é cedo. Yo me como las hojas rebozadas y con un poco de miel. Las hojas de que? Da borraja? Imposible. Ou explícanos, Pepi, si o que te refieres é que comes as follas da borraja, a min explícame como, porque as miñas follas de borraja ten os pelos tan duros, tan delgadiños que se me clavan nas mans, nas mans a min clávanseme. O sea que non sei como comes ou escáldalas e quedas sin os peliños eses. Vouche mandar ao móvil unha foto da cerdeira que tuven que cortar polo san. Algún bicho secou e chegaba o daño hasta as raíces. Ui, se chegaba o daño ás raíces, é o pé da planta. Eu penso que deberías de arrancarlo e poñer outro novo. A ver, pero bueno, quitas o meu WhatsApp para mandarme fotos ao WhatsApp. A ver se me podes dicir como podemos evitar ese daño. Pero, Monse, a ver. Non sei a donde me estás mandando as fotos. Aquí temos, claro, cortouna polo san, cortouna por abaixo, Dios mío querido. Amiga! A ver, e non tes unha foto do árbol cando... Eu quero saber o que tiña ese árbol en dentro, vou a enseñar. Voulle quitar un pouco de luz. A min gustaríame ver o árbol de pé, ver o daño que tiña na corteza, porque senón así non son capaz de definilo. E se neste burato había algún tipo de bicho, porque me está acordando un bicho que se chama o cabezudo, que pode facer galerías en dentro, sobre todo, de frutales que son así senlleiros. Pero este é un burato moi grande. O sea, dame a impresión de que era un burato así. Vos mirad o burato que ten. Entón, pois non sei, se non ves o árbol e só ves isto, non che sei dicir. Así non sei, Monse. É unha pena. Se tes fotos de como estaba o árbol antes de que o cortaras para ver o tronco, ou ver o daño, ou ver as follas, ou ver non sei. Déixame beber aquí un pouquinho. Estaba esperando en outro sitio. Non vos dixo eu que esta muller estábanos despistada, non sei a que perfil foi. Estábanos esperando e ponme: te estamos esperando, Nusquiña, estamos todos aquí esperando por el directo. A ver, ao mellor tamén fun eu que fixen algo mal, Estoulle quitando a miña manzanilla ás flores de manzanilla para poder beber. Está cerca de Porto do Son? O que? Estou eu? Dis, eu, cerca? Está cerca do Porto do Son? Xa avisaron, Nusca. Dos dedos. Non sei o que me quería dicir. Consello para plantar, a ver, tens que facernos un vídeo explicando as clases de plantas porque o mellor témolas, pero non sabemos cales son. Perdón por dicirche os vídeos que tens que facer. Celi, non é perdón, o sea, para min é unha... axúdame moito, porque, a ver, teño en pendientes, teño moitos vídeos que quero facer. Sobre flores teño varios que quero facer. E non é un mal vídeo para facer agora na primavera para explicarvos que flores podemos plantar entre os tomates ou as lechugas ou así.
Pero, bueno, non poden ser nunca flores que teñan un porte moi grande, porque non poden darlle sombra á comida. Plantamos comida, sí, queremos plantar flores, pero flores que sean baixiñas, rastreras e que atraian ben aos polinizadores. Consello para plantar los tomates en suelos compactos. Mira, bueno, os suelos compactados non valen para plantar nada. Hai que intentar descompactalos. Como? Eu entendo que se é un chan que ti descompactas e se volve a compactar é porque ten moita arcilla ou que ten, non sei, bueno, pode compactarse, pero normalmente é pola composición que ten o chan. Como descompactalo? Sobre todo con compost. Ti tes que facer compost na casa, tes que ter composteiras e todo canto teñas, toda a composteira, pero todo, que non sean cousas enfermas. Unha cousa que está enferma non se composta, tírase con ela. Pero, de verdad, que mirade que eu fago, aproveito todo para facer para as miñas composteiras, todo, non hubo un ano que fixera máis compost do que necesito. Sempre me quedo escasa, sempre. Ollo, eu aproveito todo, Bueno, pois o primeiro é aplicar compost. Para descompactar un chan, o mellor é compost. Pero claro, eu entendo que así de inmediato non tes compost, porque o compost leva tempo facelo, leva moitos meses facer compost. Entón non o vas a ter como para plantar os tomates agora xa. Entón, que podemos facer? Se o cacho non é moi grande, é unha horta normal na que vas a plantar 2 dúcias de tomates, 4 repolos e 2 lechugas e cousas así, pois non é moita terra, aconsellaríache comprar... Esperade, tío que beber, porque isto ao ser un monólogo, se puderades falarvos agora, e dando ao me gusta mentres bebo a manzanilla. O que che recomendo? Comprar 2 saquiños ou 3 de terra, non? Da máis barata que encontres, non te vayas a unha terra de 15 euros o saco de 70 litros, nin de coña, vamos. Agora no Lidl vai a empezar a vir terra e cando está de oferta, ás veces teñen a 4,50 euros ou a 4,90 euros e o saco de 70 litros. Pois deses sacos non gastes moitos cartos, quero dicir, pero, bueno, 15 euros ou así en saco, bueno, pois está ben, non é moi caro. Despois, porque isto para axudar a descompactar, se ti non tes compost, despois, vas a comprar un saco de arcilla expandida, escribe ben o nombre, arcilla expandida, pero vouche dar un consello para que non teñas que gastar tantos cartos. A arcilla expandida, vou-vos explicar o que é. Collen arcilla. A arcilla é arcilla. Aquí é máis na China. Non ten outro nombre nin outra composición. Pode ter máis ou menos mineral deste e doutro e ser unha arcilla máis amarilla, máis anaranjada, máis roja, máis o que sea. Pero a arcilla é arcilla. Collen a arcilla, hai naturalmente no chan, hai, pois, non sei se chaman minas, pero hai yacimientos de arcilla. Bueno, pois, collen esa arcilla e mezclana con agua, non sei se botan algún tipo de aglomerado, non ten problema, e o que fan é como burbujas de arcilla que secan como burbujas e hai arcilla expandida así de pequena, así de grande e bolas así de grandes, quero dicir, hai bolas de diferente tamaño, non? Unha vez que teñen esas burbujas, poñen a secar, non sei siquera se a deixan secar, e meten en uns fornos a unhas temperaturas descomunales, pois ao mellor a 1200 grados, non sei se son centígrados ou Fahrenheit, xa non sei, pero métena a coser, o sea, cosen a arcilla, o mesmo que fan pois cando fan unha boa taza de cerámica, non? Pois cósena a 1200 grados. Despois esa arcilla pois véndese para diferentes usos. É a mesma, estou vos dicindo que é a mesma. Se a vas a comprar
en unha tienda de plantas, que é unha tienda que xa solo vende cousas para plantas, e vende orquídeas, e vende macetas fermosísimas que valen 80 euros unha maceta así. Si vas a ese tipo de tienda comprar arcilla expandida, que é a mesma, pois igual che vale o saquiño de 2 kilos, pois 20 euros ou... sin problema, Iso é unha barbaridade. Entón, despois, pois vaste a unha tienda agraria, xa teñen un pouco máis barata, pero non deixa de ser cara, e sigue sendo a mesma arcilla, pois ao mellor teñen os saquiños de 5 ou 10 kilos, 10 litros, en kilos non, en litros, e ao mellor, pois, valeche algo menos, pero igual, aínda así, valeche moita pasta. Cal é o meu consello? A arcilla expandida, a mesma arcilla expandida, véndese tamén en tiendas de construción, o sea, para mezclar con aglomerados, cando botan unha placa, por exemplo, nun edificio ou así, para que a placa teña altura, densidade, forza e menos peso, pois non sei a cantidad, pero si habían de botar 10 toneladas de cemento armado, pois na mesma masa, mezclándolle arcilla expandida, bolitas de arcilla expandida, consiguen que a masa teña a mesma resistencia, teña a mesma fortaleza, pero que a placa pese menos, porque a arcilla expandida ocupa lugar entre a masa mezclada, ocupa lugar, pero non pesa nada, son como burbujas de aire. Que pasa? Que ao mellor a que venden para a construción, o saco que vas a comprar, pois ten ao mellor como máis polvillo, ou ao mellor tócache un saco que ten como cachos máis rotos, ou que dá igual. Entón, esa arcilla o que vai a facer non se degrada nunca, Nunca. O sea, é unha arcilla que está cosida a unhas temperaturas altas, e como saberedes, cando cosen o barro ou a arcilla a temperaturas moi altas, hoxe en día están desenterrando de yacimientos arqueológicos cachos de vasijas que teñen, pois, 200.000 anos. E está intacta. Bueno, están cachos, pero está inteira. Pois iso mismo, quero dicir, a arcilla vai che valer para descompactar ese chan. Entón, ti tes que airear a túa terra, moito, aireala, e así como vayas andando nela, pois irte mezclando un pouco da terra que comprastes, un pouco de arcilla expandida, un pouquiño de area que tamén vas a comprar na area de canteira, area que fan nas canteiras, que venden tamén para a construción. E con iso vas a chegar a descompactar o chan e a airealo, que iso é moi importante. Xa temos lesma? Busquei a lesma, pero non encontrei nada. O árbol caílle a corteza a cachos e tamén ralada a cachos. Non teño foto porque está feito astilla xa. Bueno, de momento non plantes aí outro árbol por si quedou ao lado do cotelo, si quedou aí o bicho. É unha pena que non viras bicho, porque iso é un bicho. Boas tardes a todos. Nuska, dinos Mavita. Boas tardes a todos. Nuska, como saber cales son as frutas que maduran fora da planta? Mil gracias. Despois volvo a velo en diferido porque agora estou liada cos pequechos. Bueno, pois vamos a deixar aquí a contestación a ela máis a todas vós. Estáse referindo a frutas climatéricas ou frutas non climatéricas. As frutas climatéricas son aquelas frutas que unha vez que arrancas do árbol son capaces a seguir facendo unha especie como de respiración e destilan como un tipo de gas e son capaces a seguir madurando fora da planta. Ejemplos: masáns, pimentos, tomates, aguacates, kibis, caquis. Son frutas climatéricas. E cales son as non climatéricas? Pois as que si sacas verde do árbol,
verde, pudren directamente, non teñen proceso de maduración, porque por si solas non son capaces a producir a hormona que lle dá o árbol, que é a hormona para que podan chegar a madurar, a concentrar os azúcares, a cambiar de color, de aspecto, a que sea máis dulce. Se a quitamos verde da planta, pudre, non ten proceso de maduración. Esas son as non climatéricas. E cales son? A fresa, as uvas, ti colles unha piñoca de uvas verde e pudre en verde. Colles unha fresa verde e pudre en verde, non se pon roja. O sea, como a quites, así se queda. E como saber cales son e cales non son? Iso telo que chapar, o sea, iso é poñerse e sabelo. Non hai un aspecto que teña a fruta que eu che poda dicir, bueno, pois as frutas que son redondas ou que teñen o péndulo máis largo, máis corto, máis redondo, que sean máis anchas, máis tal, non hai un aspecto que defina, un aspecto visual que defina a unha fruta para saber se é climatérica ou non climatérica, o sea, se madura na planta ou se madura fora da planta. Iso hai no que saber pois de memoria, é así. Non hai unha maneira de sabelo. Hola a todos. Hola, Cristian, que tal? Desde o Castro de Xián, que tamén está por aquí. Hola, desde donde Iñas, dende Iñas, Oleiros. Iñas tampouco non sei onde é. Sería bo botar algo de sulfato para o taladro do geranio, aínda que non teñamos mariposa nin oruga, de modo preventivo. Eu entendo e podo comprender que as persoas lle chamedes a todo sulfato, porque é como algo que se tendeu a usar de maneira genérica, pero non é así. O sea, sulfato é un químico que se prepara, é un preparado. Que para que é o sulfato? O sulfato úsase para tratar enfermedades, o sea, ou hongos, ou viriosis dunha planta, ou unha bacteria que poida ter, ou eso, fungos. Pero non se usa para bichos. Unha cousa é que a planta teña unha enfermedade e outra que teña un bicho. E o taladro dos geranios é un tipo de oruga que despois se convirte en unha polilla, unha especie de mariposiña, que che acaba co taladro. Chámase taladro do geranio porque taladro o geranio e métese pa dentro do tallo e vai comendo o tallo pa dentro, en forma de oruga. Despois sale para fora, fai unha pupa e sale en forma de mariposa que volve a poñer os ovos, sobre todo nas flores marchitas, co cal non hai ningún sulfato que vaya a dañar a ningún tipo de insecto. Si queremos dañar un insecto, pero eu entendo a esta muller, o sea, esta persona que o di, porque tendemos a chamarlle a todo o que se lle bota ás plantas sulfato. Pero, bueno, eso, o sulfato é un fungicida, un bactericida ou para unha viriosis dunha planta, un virus, pero non vai a ser nunca un insecticida. Si queremos tratar unha planta porque ten unha plaga, non é o mismo que teña enfermedade que teña plaga. Si ten enfermedade podemos lle botar o sulfato, e si ten unha plaga, iso quere dicir que ten algún tipo de bicho que a está dañando. En este caso hai que usar insecticidas. Poden ser insecticidas caseiros, poden ser preventivos, poden ser curativos, poden ser sistémicos, porque penetran dentro da planta. Insecticidas, non sulfatos, o sea, non é o mismo, non? Preventivo para o taladro do geranio, non hai nada que podas botar preventivo para o taladro do geranio. Por que? Explico. O taladro do geranio é unha polilla, un tipo de mariposa, pequeniña, castaña, la madre que la trajo.
É chiquitina, é así, deste tamaño, moi pequeniña. Ela revolotea cando, o sea, a partir de julio, agosto, cando está o geranio bonitísimo, revolotea por ali. Pon os ovos, sobre todo, nas follas que xa empezan a estar un pouquiño máis vellas ou cando temos flores xa vellas. Prevenir estar encima do geranio e quitarlle sempre as flores vellas, sempre. E por si acaso tiralas á basura, por si tens algúns oviños. Ben, cando o oviño eclosiona, tan pronto como nace o gusano, é moi chiquitín, e apenas come, e o que vai é a buscar xa onde taladrar o geranio. E o que vai a facer é meterse en dentro do geranio. Si se mete en dentro, ningún insecticida que botes preventivo lle vai a facer daño, porque tan dentro e por dentro non penetran os insecticidas. O sea, produtos que dañan a insectos, insecticidas. Unha vez que está dentro, o insecticida, a non ser que sea sistémico, que é un insecticida sistémico, sistémico significa que penetra en dentro da planta. É un tipo de produtos que se botan á planta, ningún é ecológico, pero, bueno, neste caso, o geranio tampouco nos importa que sea moi ecológico, porque non imos a comer. Entonces, pois mira, si temos que prevenir, pois estar botas de un insecticida sistémico e penetra en dentro do sistema vascular da planta, xilema, floema, e métese en dentro e queda activo dentro da planta. Desta maneira, sí, pode ser que dañes o gusano, de feito, sería unha das maneiras, pero non preventivo, porque tamén ten unha capacidade, unha durabilidade, digamos, de, non sei, pois, de canto é a durabilidade do sistémico, pois, ao mellor, non sei, pois, 15, 20 días, ou o que sea, non sei, telo que ler no prospecto, nas directrices que ten o envase. É o que che dure, terías que estar botando continuamente o sistémico, o que che diga que vai a durar o fabricante, e ti terías que botar continuamente. Prevenir, van moi ben unhas trampas que hai cromáticas. Cromática significa que ten un color, un cromo de cromático, de color, que son amarillas. Normalmente as polillas síntense moi atraídas polo amarillo, polo color amarillo, ou verde fosforito, ou verde amarillo. Síntense atraídas. Entón, as trampas esas cromáticas que son pa polillas, pégalas por onde a planta e sueles coller o 90% das polillas. Cando poñerlo? Tan pronto como empece a facer calor. Donde? Arredor da planta, colgado por ali por onde o geranio. Pejadiño á planta, varias, mellor que sean así pequeniñas, e colgaslle varias. E a inmensa maioría da población das polillas xa as vas a casar, xa non van a poñer ovos. Vamos alá. Dediño, sentiña, facedelle caso a Celi, que ela sí que sabe, sí que sabe. Outra, voulle botar ZZ na raíz, pero cortei o kiwi porque estaba igual. Madre mía. Bueno, pois faz ben botarlle o ZZ na raíz, porque é unha maneira de asegurarte que tal. Sabes que lle podes botar? Si encontras donde cal viva, cúbrelo de cal viva, o tronco ese que che quedou aí, cúbrelo de cal viva e botalle agua para que ferva, para que quede aí, para que mate aí todo tamén. Eso tamén sería unha boa idea. Ola, Nusca, son Maite de Celanova. Hai un tempiño que che sigo e moitas gracias polos teus vídeos. Moitísimas gracias, Maite de Celanova. Espero que algún día nos poidamos ver por aí e darnos unha aperta. André, por que me aparece isto en verde? Non sei por que me aparece isto en verde. André Guicher. Acabouse a batería, pero estou aquí de novo. Di ela, moi ben. Nusca, cando é época de podar a planta de fixalis?
sempre e nunca, porque che vou dicir, a planta de Fisalis é alquequenje, o farolillo este chino que é así color naranja e que tal. Cando hai que podalo? Agora que empeza, por exemplo, como a botar as ramas novas, deberíamoslo de entutorar. É a mellor maneira de comer Fisalis das millores das formas, non? Cando podalo? Cando che estorbe, porque vou vos a dicir unha cousa, se o Fisalis, se o alquequenje, está en un sitio donde lle gusta, donde non lle dá moito vento do norte, donde non o castiga moito as xiadas, donde estea soleado, é un tipo de planta que cada tramo de unha cuarta vai a botar unha nova axila con unha nova ramificación. Quero dicir que se lle vai ben, vai xe a estar continuamente indo de madre. Pódelo podar en calquera momento, en calquera, xuroche que en calquera. Teño eu Fisalis desde fai moitísimos anos, na miña casa só había cando eu era unha nena, estou vos falando de hai máis de 40 anos que xa conoso eu o Fisalis, o alquequenje. Pódelo podar en calquera momento, non é un tipo de arbusto ou de frutal que cando podes chore, salvia, non lle pasa nada, cicatriza enseguida. Entón, no momento en que ti vexas que che ten como moitas ramas ou que che estorban esas ramas, eso sí, colle unha tixeira porque parece que é moi endeble, pero non o é, e iso desgasar así e que che sala con unha tiriña, non é bo. Entón, con unha tixeira, chas, podo libremente, cando queiras, cando che veña ben, cando se vaia de madre, cando che estorbe unha ramallada, cando queiras, entutoralo e vexas que ten demasiadas ramas tal, pois esas córtalas. Aviso ao Ayuntamiento de Vigo para estar a regalar composteiras a quen a solicite chamando ao 010 por internet, traechas á casa. Moi ben, pois moitísimas gracias, Nieves Álvarez. Moi ben, moitas gracias. Así que xa sabedes, se son desde Vigo, están agora mesmo regalando as composteiras en Vigo, só hai que solicitalas. Espera que vamos a quitar de aquí un mensaje. Mira, Elvira, non te preocupes, este tipo de xente así como a Esther, o que fan é alarmismo para ter protagonismo nos directos, era unha lesma, o sea, directamente era unha lesma. Listo, fuera del canal. Eu sigo comendo Fisalis, podei na semana pasada e ainda lle saquei 2 caixiñas. Mima, é que, bueno, ti telo moi ben tamén, que sei que mandastes unha foto unha vez á radio e telo moi ben emparradiño, e telo moi ben preparadiño. Espera que eu creo que... aí está, creo que me engañei con esta persona. Hola, acabo de llegar, saludos a todo el mundo. Bueno, pois todo o mundo saludado. O gusano do geranio, entonces, é como a tuta. É máis puñetero aínda. Unha vez que está dentro xa non hai remedio. Por iso hai que prevenir antes e estar moi pendiente. Sí que hai remedio, sabes que pasa? Que o gusano do geranio, o sea, o taladro do geranio, o que fai é meterse no tronco do geranio, non? E ti o que podes facer é cortar polo san, porque vai abrindo a galería por dentro e donde hai o burato que se mete, dai para arriba, o geranio está condenado a morrer. Non tens nada que facerlle. Entón, tens que cortar do burato para baixo, polo san, onde non teña galería. Se ves que ten galería, máis para baixo, máis para... O sea, está aí en dentro, O da tuta, se queres é un pouquiño máis de problema por culpa de que a tuta deixanos sin tomates. Geranio, ao fin e ao cabo, podes comprar outro. Pero o tomate, se xo fastidia no medio da temporada, queda sin tomate. Chegounos Pauliña! Ola, Nusca, cortamos 2 nogales que estaban na horta e todo o que plantamos cerca non iba adiante. Home, claro, e decidimos cortalos para ter máis sitio, pero
o tocón quedou a ras e as raíces tamén. Que podemos facer para que non afecte a todo o que plantamos? Nusca, comeza o outono en Santiago de Chile. Que me recomendas para sementar o meu horto de 10 metros cuadrados? Que guai! Cumpre unha función máis ben decorativa. Vale, vamos primeiro con dos nogales. É interesantísimo porque vos quero comentar, se non o sabíades, unha cousa que se chama alelopatía. A alelopatía é un tipo de defensa que teñen as plantas que son capaces a emitir un tipo de sustancias para que ninguén invada o seu espacio. Que quere dicir? Isto quere dicir que hai plantas que teñen un tipo de alelopatía, o nogal é unha delas, que o que fai é que ao seu alrededor non deixa nascer nada, ou o mínimo, porque non quere competir con ninguén. E o que fai é emitir, pois, como sustancias volátiles e incluso as raíces tamén fan como unha supuración dese tipo de gases que non permiten que nada creza, e o nogal é unha delas, o Saucus nigra, o nogal. As follas do nogal, por exemplo, cando caen, porque é un tipo de árbol que ten a folla caduca e cando chega o otoño caen, non deberíamos de compostala. Vou-vos a explicar, porque a alelopatía, ese tipo de sustancia que ten o nogal, nas follas leva moita, ademais. Se botamos moitas follas ao compost, vai a pasar o proceso de compostaje, a alelopatía vai a seguir aí. E ti, cando colles ese compost para botalo á túa terra, vaste a dar de conta de que non che están nascendo moi ben as plantas e non sabes o porqué, co compost que lle botastes. Bueno, pois ao mellor tamén deso. Tende en conta que o nogal, Saucus nigra, non se debería de compostar e non se debería ter cerca do terreno de plantío, porque non vai a darse nada. Nunca escoitaste de saber, aquí ten que haber xente, ten que haber persoas que escoitarades algunha vez a vosos abuelos ou abuelas dicir que debaixo dun nogal non se pode tomar a siesta porque che quita o alento. E isto dixíano porque, claro, non entendían moi ben o porqué, pero a alelopatía non é que nos faga daño, quero dicir, podes tomar a siesta, pero como non había nada que se dera ben debaixo dun nogal, a ver, isto non pasa se o nogal ten 3 ou 4 anos, ou 5 ou 6, pero se é un nogal grande e tal, ollo, hai moi poucas plantas que sean capaces a sobrevivir por encima da alelopatía que sudan as raíces do nogal. Entón, que lle pode botar ao nogal? A ver. No puedo configurar los subtítulos, igual te entiendo bastante. Ya lo voy a arreglar. Huerta, Tasi, pois ojalá que sí. Eu intento falar despacio nos directos, para que me poidades entender. De todos os xeitos, se algo non entendes, volvemo a escribir. A ver, creo que está disponible los subtítulos. Lo que está en color. Sigo comiendo fixa. Donde me vai o mensaje? Marchoume. Cortaron os nogales, aquí está. O tocón quedou a ras e as raíces tamén. Que podemos facer para que non afecte a todo o que plantamos? A maneira de secar un tocón é hai líquidos para secar os tocóns. O que pasa que tens que ter o carné de manipulador de certos produtos e ao mellor, pois, non lle venden a calquera, quero dicir. Pero sí que hai líquidos e produtos para secar este tipo de cousas, quero dicir, ti cortas un árbol que non querías na horta e queda o tocón, sabes que o tocón que non está facendo ben, pois hai produtos para inyectarlle. Si ves que volve a brotar, que o nogal é moi puñetero e podeche empezar a brotar, iso é genial, porque
hai líquidos que se lle poden botar encima para queimalo e xusto se lle botan nos novos brotes. Cando empeza a brotar de novo, o líquido, o brote vai non meter para dentro para a raíz. Bótase en días moi soleados con calor e sin nada de humedad, así que sí que tes líquidos para poder botar. Nusca comenza... isto, Santiago de Chile, que André está nos seguindo desde Santiago de Chile, encantada, un placer. Que me recomendaches para sementar o meu horto de 10 metros cuadrados? Claro que empezo o otoño, porque cando aquí empeza a primavera, estamos en hemisferios diferentes. Pois mira, no otoño podes empezar a sementar. Prepara un sitio e empeza a sementar zanorias. Fíjate que cando compres o sobre de zanorias, porque ao mellor na tienda dinche, sí, que se poden plantar todo o ano. Non te fíes, dalle a volta ao sobre e fíjate que se podan sementar precisamente no otoño, porque hai algunhas zanorias que só son de primavera, de verán, pero o otoño bótaselle en riba e despois o inverno, porque a zanahoria é un tipo de cultivo que plantas, pero tardas ao mellor 4 ou 5 meses en empezar a colleitar zanorias. E as do otoño e inverno tardan máis aínda. Entón, ti fíjate que o sobre sea de zanorias, o sea, a zanahoria é unha cousa que se che vai a dar super ben no otoño para cara ao inverno. Despois, no otoño, tamén, o que podes empezar a plantar son repolos. Calquera tipo de col vai a ir ben, as selgas van a ir ben, espinacas van a ir genial. Que máis poderíamos plantar no otoño? Sementar ou plantar, dá igual, o sea, vai a empezar o otoño, tes que arrancar todo o que tiñas do verán, supoño que terías plantado hasta ahora tomates, pimentos, berenjenas, pois eso, arrancas todo eso, e tamén podes plantar lechugas, pero ollo, a lechuga pásalle exactamente igual que a zanahoria. Non te fíes porque hai lechugas que só se dan ben na primavera e no verán. Hai lechugas que só se dan ben con calor. Despois, hai lechugas que se van a dar moi ben no otoño e tamén no inverno. Normalmente son lechugas que son máis rudas, máis rústicas, máis ca folla, un poquinho máis dura, pero que tamén podes plantar lechugas. E se é máis ben decorativo, pois tamén hai flores que se dan ben todo o inverno. Entonces, pois, vamos a ir combinando un pouquiño deso. Bueno, tamén hai cebolas que podes plantar, ou cebollino tamén, ou hai as cebolletas, e tamén son bonitas, porque tamén hai cebolletas que podes plantar rojas e blancas. Entón, iso é algo que a mí tamén me gusta facer moito, e plantas unha cebolleta roja e unha blanca, unha roja e unha blanca, ou unha fila de cebolletas rojas e unha fila de cebolletas blancas, e tamén está genial. Hola, Nusca e gran comunidade, ya los días son máis largos, a verdade é que sí, bueno, xa é casi noite, pero sí que xa son bastante máis largos. E ya en nada estaremos en primavera, á volta da esquina, así como André van a entrar xa no otoño, aquí vamos a entrar xa na primavera, en nada. Nusca he plantado esta mañana unas plantitas de flor de cimia, son moi pequeñas, las planté de semilla. Nusca, he plantado esta mañana unas plantitas, se as plantastes esta mañana, aínda non saliron, eu tamén as teño aí xa plantadas, querédelas ver? Mirade que bonitiñas están. Ui, a ver se non refleja, védelas? Non quería que reflejara a luz. A ver, así. Plantinas nada, non fai nin 4 días, pero como as teño aquí ao caloriño e as saco para fora e as volvo a meter para dentro, pois teño aí un montón de cacharros cas plantiñas xa germinadas. Mira, aquí neste teño
a mitad clavel da India, clavelón, que é do grande, e aquí teño, que están empezando así a salir, os girasoles osito de peluche. Eu os girasoles fago unha sembra directa na horta, pero no caso destes girasoles, como non quero quedar sin eles, plantos aquí para despois trasplantalos para a horta e despois xa na horta xa vou facer a sembra directa de todo tipo de girasoles, pero estes apetéseme que vayan ben porque me gustan moito. É un pompón así amarillo fermosísimo, que non sei se habrá máis colores. Tico que mirar. Por certo, onte, cando fun dar a charla ali a Combarro, conocín a un montón de xente que me sigue e que lle puse en cara, pero conocín a persona que me creou a necesidade dos tomatillos verdes mexicanos en violeta, cousa que lle puden agradecer, tuve unha oportunidade de agradecerlle pois en directo, non? E tamén xa teño o plantío, que pasa que ainda non empezaron a nacer. Eu sei que o tomatillo verde mexicano fai falta unha temperatura bastante máis alta da que está facendo incluso agora aquí na miña cociña. Seino por experiencia porque os meus tomatillos que teño na horta nasenme solos, pero nacen cando as temperaturas superan ben os 17, 20 grados, aí é cando empezan a germinar eles solos, así que ainda vou algo cedo. Moi boa noite, señor Xavier, hoxe chega tarde e mañán vésoche en diferido. Bueno, pois moi ben, non te preocupes que xa... Mañán non, porque a lunes terás que ir traballar, dixo eu, pero bueno, vémonos en diferido. Son eu, Bego, son eu a que, quero dicir, a que me fixo a necesidade de ter tomatillos verdes mexicanos, pero violetas. Dios, que gana teño de velos, non sabedes que... que gana teño. Alguén daqui, a ver, como é, André, que ao mellor aí, na vosa terra, tendes tomatillo verde mexicano, pode ser, pero de color violeta, podesnos explicar como é o sabor e adiantarnos así un pouquiño, facernos os dentes largos. Téndelo, conócelo, o sea, conoces aí, ten que haber, porque ademais é desa zona, ten que estar por aí. Onde puxo as gafas? Vos avisádeme que teño as gafas na cabeza, porque... Boas tardes, dende Fuerteventura nos manda Felipe un biquiño. Un bico, Felipe, tamén para ti. Ola, temos unha planta de kiwi amarillo e non sabemos que lle pasa, porque carga moito de flor e forma o fruto, pero cando ten o tamaño como unha canica, sécase o rabiño e cae e non se chega a lograr. Pois eu creo que si sei o que lle pasa, porque ten unha mala polinización. Cando se caen así, é que non estaba ben polinizado. Ti sabes que o kiwi hai no que podar todos os anos, non? E sabes que o kiwi hai que, o sea, onde dá o fruto bo é na rama que o ano pasado era unha rama nova. Este ano é a que dá o fruto. Po ano, esa tela que cortar, porque esa non dá fruto. E se o dá unhas merdiñas así. O sea, que quero pensar que se non sabes podar o kiwi é como a viña. A viña das uvas, hai que quitar as bridas todas, os brazos, donde dou as uvas este ano, e deixarlle os gadellos que son novos deste ano para que po ano boten as uvas no gadello novo do ano pasado. E ao kiwi pasa exactamente igual. Como non lle quites as ramas que se deron este ano, esas hai que quitar todas, porque non volven a dar. E se dan frutos pequenos, inservibles, pequeniños, cativos, e non polinizan ben. De todos os xeitos, se queres mellorar a polinización, tens que poñer flores alrededor do kiwi. Flores de todos os tipos, de todos os colores, todas as que poidas, todas
que che permita o sitio e que che permita o sitio como teñas ti estruturado e plantado, flores, polinización, borraja, cosmos, caléndulas, tajetes, margaritas de todo tipo, flores alrededor do kiwi, mellora a polinización. Veña xente, afillados, boa semana. Oh, Deus, xa pasou unha hora. É que non me dá tempo. Para nada, o noso clima é tan frío como o norte de España. A zona central de Chile ten clima mediterráneo. Nós non temos clima tropical. E non con eso o tomate mexicano. En serio, André? Pero mira, o noso clima é tan frío como o norte de España. O norte de España non é frío, o sea, o norte de España non é frío, porque, a ver, fai frío, home, sí, fai frío, pero aquí non congela, por que? Vouche explicar, André? O norte de España ten mar, é todo mar, o norte de España é todo mar, o Cantábrico, o mar Cantábrico, non? Donde está o mar, hasta bastante interior da península, non fai hielo, non fai xiadas, non cae neve, non fai temperaturas baixo cero, non fai frío, o sea, temos un clima bastante temperado, sobre todo no norte de España. Que non conoces o busca polo tomatillo verde mexicano porque che vai a gustar, aparte de que a planta é bonita, porque é unha planta bonita, ten un porte bonito, ten un montón de flores, moitísimas flores, e dá moito fruto. Busca en internet, ainda que sea a través de Amazon ou así, e busca tomatillo verde mexicano, semillas, e compra, sabrás que vais a dar ben. Bueno, claro, o que pasa é que agora aí empezades o otoño, o hemisferio sur está empezando o otoño, entón... pero busca as semillas para a primavera que ven, plántalas. Dentro de 6 meses, plántalas. Pero non te quedes sin ela porque é moi chula. Boas semanas, profe, boas semanas, Xavier. Un bicazo moi grande para todo o mundo. México está no Norteamérica e o Chile na parte sur de Sudamérica. Nós temos mar helado e en frío. Vale. Vale, estou eu equivocada. Pero ti intenta igualmente plantar o tomatillo verde mexicano, porque dalle tempo na primavera a ser plantado, fai como o tomate, como o pimento. Entón, ti podelo plantar a primeiros de primavera, vai a tardar hasta que lle veña o caloriño, e no verán vaiche a dar. O sea que podelo plantar, estou segurísima, estou segura. Moi boa semana a todos. Vou procurar se eu consigo ese tomatillo. Veña, suerte, André, moita suerte. Nada, miña querida xentiña, buenas noches, Nusca, recién puedo unirme, que ganas tenía. Viviana, llegas tarde porque se acabó el directo es de 7 a 8 y dura lo que dura, así que nada, bueno, son chulísimos esos girasoles. Bueno, miña querida xentiña, moitísimas gracias por estar aquí unha semana máis comigo. Eu quero estar aquí con vos os domingos. Teño algún domingo con traballos... Deixe-me mirar. Que non teño algún... É verdad. Domingo que ven non podo estar con vos. Mirando unha cousa. Eu cando teño charlas teño que ir. O próximo domingo, día 15, vou estar en Lalín, o sea, quero vos ver, en Lalín, en Silleda, e quero vos a todas as que estades en alrededores de Silleda, xa vos poñerei información esta semana do sitio, do lugar, da hora e todo, pero vou estar en Silleda, co cal, este domingo, sintindo a moito, non vai haber directo. Esperade, queredelo facer o sábado? Queredelo facer o sábado, día 14?
poñede máis se podedes vir o sábado, día 14, porque, claro, eu o domingo teño a charla esa e non podo estar con vós, pero 15 días de espera sábado, sí, a ver, sí, vale, sí, la duda ofende. Vale, pois nada, xa está. Poñerei tamén unha fotiño así avisando que este sábado teño traballo e non podo estar o domingo con vos. Estarei o sábado, entonces, o sábado 14, vémonos aquí, á mesma hora, de 7 a 8, Vou poñer unha foto recordatorio para insistirvos, que tal, pero xa que decides todos que sí, pois, genial. Entón, xa nos vemos aquí o sábado. Ala, veña, cada unha a súa cousa, que mañán é lunes, é día de traballo, e hai muchísimo que facer. Querida xentiña, coidádevos, portádevos moi ben, e sede moi felices. Hasta a semana que ven, hasta sábado. Ala.